A segunda exposición internacional Alcubo é unha mostra que pon en valor o poder transformador da arte como ferramenta de inclusión social e expresión persoal. A mostra, que reúne traballos de distintas entidades e proxectos de ámbito internacional, está protagonizada por iniciativas como Andar de Nones de Zaragoza, Alfa Culture de Francia e Arte Espida do Hospital de Piñor, que comparten unha mesma filosofía: facilitar procesos creativos a persoas con diversidade funcional ou en contextos de saúde mental, favorecendo así a súa participación activa na vida cultural. Pretende ser un exemplo claro de como a cultura pode ser un vehículo de integración e dignificación das persoas, ofrecendo espazos onde a creatividade flúe libremente, sen etiquetas nin límites impostos. A exposición Alcubo propón unha experiencia artística que vai máis alá do resultado estético, centrando o seu valor no proceso creativo e na relación das persoas coas súas propias emocións e co entorno. Cada obra reflicte unha mirada singular, nacida da liberdade expresiva e do acompañamento profesional nun contexto que promove o benestar emocional e o vínculo social. Neste sentido, os proxectos participantes desenvolven talleres e espazos de creación nos que se fomenta a autonomía, o intercambio e a construcción de identidade a través da arte, contribuindo a romper estigmas asociados á saúde mental e á diversidade funcional. A mostra pode visitarse no Centro Cultural Marcos Valcárcel ata o 16 de maio, consolidándose como un punto de encontro entre arte, comunidade e saúde, e reforzando o papel de Ourense como referente en proxectos culturais de carácter social e innovador.